Escribía eu aí no X, Twitter, como que teño por aí tamén un vídeo curto onde, non? Cando din que és moi intensa, non? É unha persoa moi intensa, é demasiado intensa. Demasiado segura. No caso das mulleres, o que sexas demasiado segura, ou seja, pónselle un demasiado, que de feito eu creo que é algo que a un home nunca se lle atribúe a seguridade como a un defecto. Isto é moi, a min si, está mal que sexas tan segura. O demasiado intensa, e a veces a xente chama, e a min non hai moito, alguén mo dixo, eres complicada. A seguridade, a intensidade, a xente parecelle complicada. Ese demasiado convirte en defecto, pois esa seguridade é a túa presenza. Se convirte en defecto a presenza, a túa presenza de cara aos demais. O sea, segura de que podes sosterte, de que podes soster, de que podes coidarte, de que podes coidar, e que podes acoller. O compromiso, o teu compromiso coa vida, contigo, con unha idea, tamén é demasiado. É que iso é intensidade, demasiado. Si, a honestidade. A honestidade convirte o demasiado, convirte a honestidade nun defecto. Pois iso, demasiado segura. Pois porque és honesta. Si, efectivamente, és unha persoa segura ata para errar. E claro, penso eu, esta sociedade, non? Tan superficial, pero ao mesmo tempo tan farta, non? O sea, esa desgana que dixo unha xente, como que esa religión da desgana, do é que non podemos facelo mellor, non hai nada que facer, está o mundo así, a honestidade, a presenza, a fortaleza, a túa fortaleza, a túa alegría de vivir, ese celebrar a vida que eu dixo, é pecado. Ojo, é demasiado. A persoa que está así, pois, entregada, non? A desgana. Claro que se lle fai demasiado. Porque a persoa entregada á desgana non ten nin gana de vivir. No sentido de celebrar, no sentido da alegría. Si, hoxe, moitas das cousas que de boca e de discurso admiramos, cando nos las poñen diante, devaluámolas. E poñémoslle un demasiado diante e xa está. É que está moi contenta a tipa, está mal o mundo e ela está moi contenta, é demasiado intensa. É que está sempre preocupada porque as outras persoas tamén estean ben, está tola porque quere arrastrar a xente á alegría de vivir, sabes? Demasiado intensa. É demasiado complicado. Porque é esa idea tamén que dixo aí nun vídeo, non? De que a persoa libre, que sinte esa alegría, obriga aos demais a ser libres e celebrar a vida ou marchar, ou non? Eu creo que é difícil. É que eu non creo, por exemplo, que a vida te fai así. Ou seja, sí que te fai a vida, pero creo que
que a persoa que de verdade é libre que pode loitar contra iso, e aí entra a fortaleza. Ti tes a fortaleza. Demasiado intensa. Porque ten esa fortaleza, esa decisión de ser diferente no mundo, dicir, bueno, pois a mí dame igual, é que todo o mundo é, dame igual, eu non son todo o mundo, non? Eu creo que podemos facelo mellor. Non podemos, a veces esta idea de, é que ti non podes cambiar o mundo, eu non podo cambiar o mundo, pero eu podo cambiar eu. E podo crear, decidir como vivo, e que a miña vida sexa satisfactoria. Cando aquí todo é todo superficial, porque moito do superficial vai bater cos meus valores, eu podo crear unha vida que é satisfactoria, así, con todas as imperfeccións, non? Pois parece que sempre estamos esperando que pase algo que diga, agora xa sí, agora xa estou ben. E isto é un pensamento infantil, isto é un pensamento inmaduro. A persoa madura, unha das cousas que che dá a madurez é comprender que a túa vida xa é isto. E xa toca vivila así. E sempre vai haber dificultades, que sempre te vas estar afrontando trapallada, pero tamén sempre vai haber cousas positivas e cousas que perseguir, pequenos soños, cousas que che fan ilusión, sen máis. Porque tamén a veces parece que sueñan grande, que eu non quero soñar en grande, sabes? Pouco unha amiga dicía, ela, non? Ela e o marido dicía, é que nós pois queremos que o día que está a lúa chea, pois ir a un sitio e ver a lúa. Sí, saír, sabes, de noite, ver as estrelas. Que ao mellor diste, pois eso, van a dicir, ui, que intensita. Home, máis intensito és ti, que queres ir a Cancún 2 veces no ano, sabes? Como non te vas frustrar? As estrelas están aí. Eu podo sair. Non, en serio, intensita é a persoa que ao final desfruta do cotiá e do sinxelo. Por iso resulta demasiado. Resulta demasiado, porque parece que non tes unha razón para disfrutar e estás disfrutando. E unha vez máis isto é molesto, porque claro, a xente é como, déixame que a miña desgana e déixame estar aquí frustrada porque eu con 17 anos tiña un soño que cumplir e non cumplín e vou seguir frustrada ata o día que morra. Como é devoción. É devoción. En serio, que diste, Dios mío, por favor. Sí. Pois sí, devalúase as persoas que teñen esas características que todo o mundo di admirar. Pero é certo, é totalmente certo.